Gales. Hola, eu son Tamara Echegoyen, navego velexo no barco Mafre e hoxe gañamos a Import. Creo que a decisión táctica e o equipo tomou foi moi boa e ao final foi moi reñida, todos os barcos velexaron moi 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 preto uns dos outros, pero creo que o equipo fixo moi bon traballo elexindo os lados e sobre todo nas maniobras, que nunca perderon velocidade, e creo que iso foi.